segundo. Estamos con Manuel Argado, director de Edicións Xerais de Galicia. Na locución hoxe dos premios xerais comentaches algo sobre cambios que agora que ven diseñados co uso das novas tecnologías, da literatura electrónica. Que nos podes avanzar sobre ese tema e todos os proxectos de xerais nese sentido? Sí, os proxectos de xerais son fundamentalmente de dos tipos. Unha usar a edición electrónica de carácter educativo, que é algo neste momento xa absolutamente imprescindible para calquera empresa educativa convencional, xa non alguén que se quera propoñer novas metas, senón para acadar as metas que en este momento pues, temos fixadas. Nese sentido, creemos que a nova reforma educativa que establece o desenvolvemento da competencia digital, como un das competencias básicas que teñen que desenvolver os escolares ao longo do período obligatorio, pois tamén supón que as empresas como a nosa que se dedican a elaborar materias curriculares pois teñen que acometer o desenvolvemento desta competencia. E despois tamén o noso proxecto irá no desenvolvemento dunha revista electrónica de debate cultural en Galicia. Iso é un proxecto que ao longo deste próximo ano creemos que estaremos en disposición de poñer en marcha e contribuir ao desenvolvemento da nova literacidade a que a cultura galega non pode quedar fora. É un convencemento que teño que quizáis no que ainda non se profundizou o suficiente no conxunto do entramado cultural galego, que creo que ve ainda o que está sucedendo coa lectura electrónica como algo que ainda non lles atinxe directamente ou algo que sirve exclusivamente para promocionar ou visibilizar os produtos culturais de carácter analóxico que no caso do mundo da edición son na súa maior parte os que estamos facendo agora. O proxecto de revista electrónica entendemos que será un proxecto nacido ao abrir de Edicións Xerais únicamente de Edicións Xerais. Indudablemente nós seríamos os promotores e como a fórmula ainda non está totalmente perfilada, pois seguramente podemos atopar outros socios ou fórmulas de xestión que quizás en este momento descoñecemos, o que sí creemos que calquer produto digital deste tipo pois ten que estar no marco de que podemos chamar o desenvolvemento da web 2.0 ou 3.0, non vou entrar eu na discusión de cal é o momento no que estamos, pero sí que terá que ter esas características e despois tamén entendo que ten que contribuir a profundizar no propio debate cultural en Galicia sobre esta mesma cuestión. En canto digamos rasgos de estilo, de características, que ten que ter unha revista electrónica para aproveitar verdadeiramente as posibilidades do medio e diferenciarse claramente dun proxecto de papel, que xa existen? En estes momentos hai modelos interesantes, de revistas culturais novas. A mí, por exemplo, gustame Trama de Texturas, por poñer un caso, pero non sería un modelo polo que eu apostaría. Trama de Texturas é, por exemplo, unha revista sobre o mundo da lectura que ten un carácter impreso e un blog, digamos, que complementa cada un dos números e os debates que se van facendo ao longo dos. Eu, nesse sentido, creo ainda na posibilidade de facer unha revista digital pura, é dicir, que se poda acceder a ela exclusivamente só pola rede ou polos accesos que se habiliten de ese carácter e que, digamos, a posibilidade de impresión se produza por edición de PDFs ou de impresións por parte do lector de cada unha dos artigos ou de cada unha das partes. Inevitablemente, sempre que se plantea
que un produto non vai a ser analóxico, se plantea como vai a ser, digamos, a súa viabilidade empresarial, e nese sentido, pois, eu creo que hai dúas posibilidades, que son as posibilidades, por unha parte, pois, de privilexios de pago, ou unha revista de acceso gratuito que conteña publicidade ou sponsorización. Se nese sentido, pois nos barallamos esta segunda posibilidade non a primeira. Indudablemente, para unha revista electrónica de medicina ou das moitas que hai sobre aspectos científicos, son todas a primeira fórmula, porque os seus primeiros clientes son a comunidade científica universitaria de todo o mundo. Unha revista cultural en lingua galega, pois, os seus destinatarios van a ser os agentes culturais do país, non? Nese sentido, pois non creo que a segunda fórmula é máis aceitável. Con todo, noso, que si entramos na discusión interna do proxecto, porque para o propio equipo editorial, pois, eso requiere digamos, chegar a unha reflexión conxunta, que é tal como concebimos